Agora do libro Na fogueira dos versos, un libro para mozos, un libro moi importante para min, polo que significa dous poemas curtos. A partir de dous versos de Luz Pozo Garza, este poema. Voz sen verbas, silencio. Mar sen auga, deserto. Sol sen rayos, misterio. Luz sen brillo, coitelo. Man sen man, un berro. Dor sen laios, o tempo. Eu sentí inferno. É unha reivindicación das palabras a partir de dous versos de Bernardino Graña. Que astralla de novo que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras. Levounas o vento a cambio de nada, deixoume unhas follas, rumores, borralla, palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, no vento zoaban.